O igual que o resto da poboación, os 106 usuarios da residencia de Ribeira viron alterada a súa rutina diaria dende que se decretou o estado de alarma. Minimizáronse os contactos e reorganizouse a distribución de residentes por plantas para cumprir así cos protocolos de prevención. Todo grazas ao inestimable esforzo do persoal, que nestes días mesmo se veu reforzado para garantir a mellor asistencia aos residentes. O que intentamos é minimizar o contacto co exterior para que esa posibilidade de que entre o virus sea menor, non? Tamén estructuramos de distinta forma o traballo no centro, onde temos os residentes repartidos por plantas, onde intentamos minimizar o contacto entre eles dentro do posible. Aínda que a falla de contacto co exterior e a ausencia de visitas faise notar, os coidadores esfórzanse para paliar esta situación. Os residentes reciben, a través de videochamadas, a visita virtual dos seus familiares, cos que o centro mantén unha comunicación constante para informar do estado de todos os usuarios. Facemos videochamadas cos familiares, hai un contacto continuo, entonces eso sí que lles fai pois manter de alguma maneira pois o ánimo, manter ese contacto cas familias que xente que está acostumbrada a ter visitas, pois agora non as ten e sí que lle afecta. Entonces nese sentido sí que intensificamos as labores de contacto de alguma maneira co exterior mediante esas videochamadas e demais, donde son moi habituais e donde desde que se empezaron en marcha fixemos máis de 125 videochamadas a familiares. Entonces, bueno, vaise levando como podemos. A espera de reencontrarse coas súas familias, os traballadores da residencia convértense no seu mellor apoio emocional e físico. Con enorme dedicación, coidan, escoitan e acompañan os máis vulnerables ante esta pandemia. Creo que é de salientar pois, o esforzo que se está facendo por este sector para axudar e facer todo o posible para que os danos, pois os falecementos sean os menos posibles, non? Como decía, son centros moi grandes, non teñen o número de persoal que ten un hospital, porque no día a día non é necesario, aínda que teñamos médico, teñamos enfermeiras. Entonces creo que é de salientar o esforzo que se está facendo por parte de todas as residencias, sean do tipo que sean, para poder tomar as medidas que se nos está pedindo e asumir ese traballo que en principio non é o noso, pero que nos asumimos pois con responsabilidade e con un esforzo grandísimo por parte de todos os traballadores que o están facendo estupendamente e que están pois acollendo todas esas novas órdenes, esa nova organización, esas novas tarefas, pois cunha profesionalidade tremenda, e creo que é de salientar pois todo ese esforzo que se está facendo.